Ola, hai palabras que en inglés se escriben dunha maneira semellante ao galego e por elo pensamos que teñen o mesmo significado, pero non é así. Son os falsos amigos. Imos ver algúns deles. Sabías que hai palabras que cando se escriben en inglés son moi semellantes ás galegas, pero, ollo, o seu significado é diferente. Na clase de hoxe imos ver 10 delas. Hai moitas. No seguinte vídeo miraremos outras tantas. Professor. A traducción incorrecta é profesor. E a traducción correcta é catedrático, é profesor pero da universidade. Solicitude. A traducción incorrecta é solicitude. E a traducción correcta é preocupación. Recollect. A traducción incorrecta é colleitar. E a tradución correcta é lembrar. Official. A tradución incorrecta é oficial. E a tradución correcta, funcionario do Estado. Realize. A traducción incorrecta é realizar. E a traducción correcta é decatarse, darse conta de algo. Physician. A tradución incorrecta é físico. E a tradución correcta, médico. Note. A tradución incorrecta é nota. E a tradución correcta, billete, cartiños. Moto. A tradución incorrecta é moto. E a tradución correcta é lema. Large. A tradución incorrecta é largo. E a tradución correcta, grande. Measure. A tradución incorrecta é mesura. E a tradución correcta, medida. Sabías que? Podes atoparme como @profiaracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube,
e TikTok, e tamén na nosa páxina web profiarafeliz.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.